Que viene el lobo. Chaqueta, paraugas e de novo o Couto. Nin o frío nin a chuvia van ser capaces de disuadirnos no día de hoxe, e que Ourense continúa completamente inmerso nas posicións de promoción a falta, iso sí, dunha recta final de 3 partidos. No día de hoxe chega ao Couto un equipo con nada que perder, o filial do Pontevedra, que matemáticamente sabe que o próximo ano xogará na preferente, pero que xa demostrou, mesmo na primeira volta contra nós, que non se debe dar por morto. O ambiente está máis que listo e os xogadores preparados para loitar por unha nova vitoria que pode ser clave neste Unión Deportiva Ourense Pontevedra Clube de Fútbol B.
deste xeito como chegamos ao final do partido, hoxe a chuvia non foi quen de disolver, vamos decir, o graderío deste estadio do Couto, que volveu a estar chea de afección ourensanista, de afección vermella, e bueno, que mellor forma de despedir este novo Inside, que con o noso speaker que hoxe, cousas da vida, volveu cantar 4 goles neste estadio. Volvemos dentro de pouco, o domingo xa volvemos a estar aquí, non sei se contas con volver cantar outros tantos ou, bueno, a mitad polo menos nos conformamos. Bueno, mentres eso nos necesarios e xustos para gañar o partido, como se son 1, 2, 3 ou 4. Temos xente preparada e que xa podedes ver, bueno, non sei se pode apreciar con muletas incluso, e é que, bueno, vamos a decir que este oficio de speaker cantando tantos goles, físicamente tamén lastra un. Que todo sexa por boas noticias, vémonos xa neste treito final de tempada en apenas poucos días de novo neste estadio. Esperamos, como sempre, que vos gustara este tipo de vídeos, así que vémonos na próxima. Chao!